Para min é o reto do ano. Ten un traballo detrás enorme. Poder rematar as dúas cousas é unha satisfacción ao final. Máis que pernas e cabeza. O máis importante desta proba é que é unha proba para todos, onde cada un pode marcar o seu reto e cada un pode disfrutar da proba ao seu estilo. Me gusta salir a disfrutar, a pasalo ben. Cárgate de unha enerxía que xa estás pensando, inconscientemente xa estás pensando na seguinte. Hai que ser sufridor, penso eu, para facer as dúas probas. Sempre intentamos dar o máximo nivel na proba. Realmente facemos o que nos gustaría a nos atoparnos en outras probas e poñemos todo o corazón. Chámame José Vícima de Vila e son o director técnico de Global Deporte, o director deportivo da Pontevedra Catro Picos. Digamos que Global Deporte ten varias probas de relevancia, unha delas a Pontevedra Catro Picos, e a miña función basicamente é a función de dirixir e coordinar todo o protocolo cos distintos colaboradores en cada un dos puntos. Nesta terceira edición, evidentemente, o reto aumenta, sobre todo nunha das súas modalidades, que é na modalidade tral, pero sempre a nosa máxima é que todo o mundo poida acercarse á proba, tantos que son superprofesionais que queren ir a bater tempo porque temos puntos de control de tempos en cada un dos 4 picos ou tamén na parte de trail, como para a xente que simplemente quere vir a disfrutar, a ver a proba, a ver a paisaxe. Pois temos xente, por exemplo, como Brandán ou Javi Busto, que son xente que está no ámbito nacional pelexando por primeiros postos, e despois temos a típica persoa, tanto rapaces como rapazas, que son xente que sai os domingos e que simplemente veñen a disfrutar do monte, a pasar un bo día, incluso co seu grupo, coa grupeta coa que saen habitualmente. Pontevedra é un sitio que ten unhas instalacións naturais espectaculares, está rodeada por un montón de natureza e de monte. Así aparece a primeira Catro Picos, na que un pouco a nosa certa inexperiencia, pero moitas ganas e moita vontade fai que sexa todo un éxito, xa con preto de 1.400 participantes, e pouco a pouco intentamos profesionalizarnos máis, dar un mellor servicio, porque entendemos que a proba non solamente ir a percorrer o monte, ben sexa en bicicleta ou ben sexa correndo, sino que a proba ten que ter algo máis. Atópase unha zona cero espectacular, como Arco, Banderola, estilo unha competición importante como é. Dúas azafatas entregalle un finisher, o seu finisher de acabar o seu recoñecemento. Despois, evidentemente, pode ir a unha zona chea de expositores, ir a habituallar con un habituallamento completísimo, debido que temos, ademais dos habituallamentos sólido-líquidos que temos nos picos, hai un habituallamento final de ruta, tanto en bike como en trail. Pode asistir a un servicio de masaxe que está tamén incluído na proba. Digamos que é un pack completo para que o participante se atope da maior forma posible, lavar as súas bicis, neste caso este ano con Karcher, para que é unha marca puntera de calidade. O Concello de Pontevedra temos a gran sorte que é un concello pro deporte, é dicir, non solamente na Pontevedra Catro Picos, sino en moitísimas probas deportivas o Concello de Pontevedra está aí. Eu creo que triatlóns, mundiais, duatlóns, etc. Un montón de probas deportivas. E despois temos unha rede de pequenos patrocinadores e de pequenos colaboradores que sempre poñen a súa aportación, tanto en alimentación como foi o Grupo Freud, neste caso Bepersa que temos como coche oficial, e outra serie de pequenos patrocinadores que
colaboran con nós para que esta proba sea posible. Cando empezas, pasanche pola cabeza moitas cousas e unha delas sempre é abandonar. Dices, tío, hoxe non é o meu día, creo que o mellor sería, o máis sensato sería abandonar. Salgo, non penso moito, penso en pasalo ben, en disfrutar, non intento agobiarme pensando, tantos kilómetros, se me pasa algo, ese tal. Non quero rendirme fácil, a min gústame dar todo o que poida e aínda que non vaya no tempo que eu pensaba que podía facer, pois non me importa. O meu principal obxectivo é sempre acabar. Realmente se nos poñen os pelos de punta. Cando damos a saída todos, a ver, non é que isto parece así moi tal, pero casi como unha lagrimiña que sai da emoción de toda a tensión sufrida e de pensar que moitísima xente pon toda a súa ilusión e todos os seus esforzos en facer unha proba que pensamos nós. Eso é algo super especial e creo que solamente se pode vivir a xente que organiza e que monta e que está no meollo, non? María Martínez, nacín fai 34 anos en Vilanova de Arousa, que foi onde medrei e onde estudiei. O meu nome é Monso, teño 49 anos, son electricista, teño unha familia de muller e 2 fillos. O do deporte eu nunca o considerei como un deporte, para min sempre foi un pasatempo, o sea que me sinto cómodo, teño un grupo cos que comparto estas aficións e non o sinto como un esforzo, senón que me sinto moi a gusto. No colexio, pois, eu xogaba fútbol con rapaces, xoguei moitos anos ao fútbol sala, 11 anos, quizá o máximo deporte que practiquei foi o fútbol sala. Monto en bici, pois, desde que recordo. Realmente é unha afición de pequeno, cando aprendes a andar en bici, pois continúas con esa afición e realmente non houve un salto de decir voume dedicar a facer mountain bike, simplemente vas evolucionando. Son unha persona moi sencilla e, bueno, simplemente o deporte me encanta. Actualmente practico o BTT, que é o que máis me gusta, un pouquiño tamén de trail, pero me gusta salir a disfrutar, a pasalo ben. Entonces, non é moi compatible cas competicións, eso. Me gustan máis as rutas largas, que quizá son retos máis... O sea, rematalos para min é un reto e é unha motivación facer esas rutas. Síntome máis cómodo na bici. Por que? Eu sempre digo que na bici polo menos vas sentado. Mentres que a pé, pois... Pero nunca se sabe. Podoche poñer, por exemplo, o ano pasado, que si era un ano que eu viña a por todas, digamos que viña con moita ilusión, sabía que non iba a ganar, pero bueno, viña a dar todo o que podía, non? E a climatoloxía pois púxonos no sitio, o sea, eu pasei un dos días máis difíciles da miña vida, se non o que máis, e foime moi duro poder acabar a proba. E acabeina precisamente porque sabía que no día seguinte quería ir a correr, e para min non importaba o tempo como que me levara todo o día, eu sabía que quería acabar. Sales ao monte e desconectas de todo, e na bici, pois, a verdade é que eu paso moi ben e disfruto coa xente, teño moitos compañeiros, estou en Armenteira e Punto, e con eles, pois, algo moi a menudo, e me encanta. Me encanta tamén estar aí nas carreiras, nas competicións, pero o que decía antes que é moi difícil porque hai que entrenar, entonces eu salgo máis a disfrutar e a pasalo ben. Non me considero deportista, eu sempre fui o que agora se ven a chamar un cicloturista, que utilizaba a bicicleta para desplazarme e ir a donde a mí me apetecía, pero isto foise facendo máis popular, a xente foise animando e agora é máis fácil compartilo con outro. Antes eras un bicho raro, o que se marchaba pois por aí a rular en bicicleta, se iba hasta a Coruña ou así, era un bicho raro. Agora xa o compartes con máis xente, xa lle podes contar incluso a tele.
O que sí, quizá, despois dunha enfermidade grave que tiven, pois o médico me dixo en certo momento que o mellor tiña que deixar de facer isto. Foi unha época que me coincideu que tuve unha lesión de rodilla, pero despois, a pouco tempo, tuve un TEP, que bueno, ven a ser un tromboembolismo pulmonar, que sí me tuvo no hospital moito tempo, e os médicos me decían que tiña que tomar anticoagulantes, que non podía practicar deportes de risco, e decidín, recuperarme todo o que pudera, facer todo o exercicio que me apetecía, e de feito non estou tomando ninguna medicación e me permite facer todo o que facía antes. Penso que se alguén que ten problemas e que non está ben ou que lle costa facelo, que se plantexe un reto así, que para ti sea superior, pois de admirar, non? Que se o acaban moito máis. Solo facelo, atreverse a facelo, me parece admirable. Pensas que son moitos quilómetros, que é unha proba moi larga, que non vas rematar, pero ao final, se queres, podes. Con un entrenamento mínimo, pois podes facelo. Todo, máis que nada, máis que pernas e cabeza. Ter a cabeza ben segura de que ti podes, valo a facer, valo a intentar, e polo menos intentalo, que non perdes nada, inténtalo. Bueno, se che sale ben, ao mellor, pois despois che motiva a facer máis retos desos, máis probas largas. Cada vez hai máis rapaces que participan. É algo que me gusta porque o mundo da bicicleta, e sobre todo a bicicleta de montaña, parece que o sector femenino que está, bueno, que son moi poucas as rapaces que participan, ou polo menos dende a primeira edición ata agora, sí que o número de participantes femininas é maior. Isto enriquece moitísimo a proba porque evidentemente non hai deportes por sexos, e a bici de montaña, evidentemente, é un dos que non é un deporte por sexos. Entón, sí que nos gusta e sí que nos apaixona que cada vez máis rapazas poidan participar no noso evento. E, sobre todo, que cada vez o tipo de público temos xente dende 16 anos ata 80 anos. É dicir, digamos que o abanico de idades, que tamén é algo interesante, que recolle unha proba como estas, pois é algo espectacular.
E como te motivas durante a carreira? Pois pensas de todo, o sea, hai momentos que te ves abaixo e diste que me mandaría a min meterme nesto? Pensas en abandonar, pero abandonar relativo, porque a túa cabeza ao mellor diche non podo máis e tal, pero dis, veña, que queda menos, hai que seguir. Veñenche moitos recordos de todo tipo, pois, son impredecibles, ademais, pero si te acordas moito da familia, dos momentos baixos, cando tes momentos baixos, acordaste de como superaste. Despois acabas, para min, se tuvera que renderme, sería un fracaso, o sea, veríame como fracasada. E iso dache unha forza que te carga non só para poder rematar a carreira, sino que te carga para despois, na vida, no traballo, e os problemas que che van aparecendo, pois para irlo superando. É unha maneira de descargar todo ese nerviosismo, ese ajetreo que levamos na vida, pois na carreira é como pasarlle un borrador, conta a cero, non? Check the clock, yeah. Check your watch. Sat on stock. No time. Back on my mind, I'll be working to a deadline, trying to push a quote and a loop up to a headline. Get it down on tape in case I'm with my fate. Escape what I take and straight on through the gate. Living life to the fullest and not knowing it. Distracted by the racket I'm rapping and not be showing it. Got my eyes on the clock. Tick tock, cut the cut. No time for that. If I'ma make the track, work on make it big. Huge, stripping down his chart. Now took a sit, now I'm singing rap. The dark art flow smart, show heart. If it blows, I'll make it mark. My grind beat the time, so I shift it from the start. Cause the hands wait for no man, already spinning. Gonna match on my own plan, the line is spin. Never win, death pins, he's got my ticket. Ready, pick it, can't kick it, check the digit, it's been a minute. Check the clock, check your watch. Sat on stock, no time to clutch. Got the task, make it blast your mind. Wanna get it all down, but there's not enough time. Check the clock, check your watch. Sat on stock, no time to clutch. Got the task, make it blast your mind. Wanna get it all down, but there's not enough time. Plotting, working overtime, feeling strained. If there's not enough hours in the day, I won't complain. Keep my eyes on the prize, I place the pride in less than 5. Coming at you with a darker shade of white. Got the fans that stand for strong work ethic. Any track off the rack, keep it eclectic. I let it when I sit it in seconds, ready to wreck it. Debit, no credit, I paid. You got the benefit, down for a trip. I got the sound for the clips. After the tracks done, I'll have fun. Look out for the kid, Moments to play, shower spits when I spray. On your mark, start to skip when I say I'm ready. Heavy, like a weigh a ton. Pushy like your mom's telling. I just want it done. Back to the craft, that path. I'll pave till it's finished. Slave and chase these 2 minutes. Check the clock, check your watch. Sat on stock, no time to clutch. Got the task, make it blast your mind. Wanna get it all down, but there's not enough time. Check the clock. Estaría contenta se a remato. Se a remato, para min, é que non veño nin a facer tempo, nin a nada, simplemente poder rematala, para min é un reto que cumpliría, do que estaría contenta. Cando acabas unha proba de esta dureza, pois o primeiro que che ven á mente non volvo máis, estuvo moi bonito, tal, disfrutei moito, pero non volvo máis. En cambio, pois, cárgate de unha enerxía que xa estás pensando, inconscientemente xa estás pensando na seguinte.